Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes, benvidos a Xogo Bonito, tempo de deporte aquí en Radio Burela, no 107.7 de FM. Saúda vos Ramón González, como sempre, con Matías Niceza no control de son, Fátima Ríos ao cargo das redes sociais, e Manuel Gil grabando este programa para que non só podades escoitar por Radio Burela, senón tamén ver na canle de YouTube do Pescado Rubén. Dobre desplazamento de dificultade para o Pescado Rubén na vindeira fin de semana. O equipo masculino vai visitar o sábado ao Bisontes Castellón. Espera manter a boa liña en Castellón de resultados das últimas semanas, mentres que o cadro femenino tamén o sábado vai tentar recuperarse desa derrota en Alcorcón cunha victoria na pista do Majadahonda. Hoxe temos a dous componentes do equipo masculino, do equipo femenino, como son Dani Domingos. Boas tardes. Moi buenas. Benvida. E tamén Sergio Cora. Boas tardes. Moi buenas tardes. Un placer tervos aquí. Imos falar deses dous partidos. Imos empezar polo que empeza antes, ás 5:30 da tarde, o sábado, no pabellón Ciudad de Castelló, ese Bisontes Castellón, Pescado Rubén, do equipo masculino. 8 puntos separan na clasificación da segunda división ao Bisontes Castellón, que é o 11º clasificado, e o equipo que adestra Juanma, que é sexto, con 33 tantos. No encontro vanse enfrontar dúas dinámicas opostas. Logo dun gran inicio de competición, os locais chegan ao duelo despois de acumular 4 derrotas consecutivas, a última delas na pista do Manzanares por un tanteo de 4-0. O contrario ocorre co cadro que dirixe Juanma. O equipo laranxa visitará a Comunidade Valenciana despois de sumar 3 partidos en perder e 2 triunfos seguidos. Na primeira volta, antecedente, vitoria pola mínima dos burleses, 2-1. Foi a única derrota do Bisontes Castellón nas 7 primeiras xornadas de Liga, onde sacou 16 dos 21 primeiros puntos posibles. Gran inicio dos castellonenses, que parece que se desinflaron un pouquiño nesta segunda volta, ou neste final da primeira volta, mellor dito. Bueno, Sergio, como foi a semana de adestramentos? Bueno, foi boa, pensando nese partido que vai ser difícil, creo que en xeral todo ben. Como soedes distribuir a semana? Unha semana como esta, canto lle podedes dedicar? Traballo táctico, traballo físico, días en concreto? Como é máis ou menos a rutina, o día a día do Pescado Rubén? Bueno, dedicamos máis ben todo a técnico táctico. Logo, pois, a días polas mañás que facemos outros entrenamentos, como por exemplo os dos preventivos de lesións e todas esas cousas, pero máis ben toda a semana enfocada no día do partido e no técnico táctico. O mércores, por exemplo, vin que traballastes con fisio, non? Como fisioterapeuta. Sí, o mércores foi o preventivo, e eso polas mañás, suele ser sempre polas mañás, traballamos o que as lesións e esas cousas que se traballan así por días. No vosso caso, Dani, tamén, en que facedes un pouco máis? No, é un pouco parecido. Polas mañanas solemos hacer gimnasio, y lo que hai pola mañana al final del fin de semana tamén todo volta mirando el partido que tenemos cerca. Bueno, Sergio, vos resultados nas últimas semanas, estás a notar, neste día a día as boas sensacións polos resultados das últimas semanas? Pues sí, venimos haciendo muy buenos partidos, estos dos últimos, por así decirlo, el de Murcia y este último aquí contra Córdoba. Creo que hicimos muy buenos partidos en general, y esperamos que este partido allí en Castellón pues se dé lo mismo y podamos ganar ese partido. Tiñedes un mes bastante difícil, rivales de arriba prácticamente todos, e fustelo sacando ben todos esos partidos, non? Sí, creo que a primeira volta da Liga foi como esta, son partidos moi difíciles, máis adiante, creo que os vamos sacar pouco a pouco.
Bueno, o partido do IT a Córdoba, un partido moi competido que vides de xogar, mostrastes moita capacidade de sacrificio para levantar un resultado adverso, para defender en inferioridade. É un pouquiño espello para os próximos partidos do Pescado Rubén. Eu penso que sí. Creo que somos un equipo que se sacrifica e loita hasta o final. Creo que así pues, moitos partidos se sacan con esa entrega e ese sacrificio. Por falar do partido da primeira volta, foron 2-1. Como foi ese partido? Pues foi un partido difícil, moi intenso, con ocasións pos dos equipos, un partido así, difícil. Empezastes ganando 2-0, creo, despois marcaron eles o gol, non sei se minuto 35, minuto 36, pero bueno, levastes máis ou menos o peso do partido durante todo o encontro, non? Sí, che digo que foi un partido difícil e por sacrificio e ese corazón que a veces poñemos, pois levamos o partido a esa victoria. En que vos fixo finco a pé, Juanma, sobre o Bisontes Castellón esta semana, preparando o partido? Pois que é un equipo forte, que xoga moito con pivote, intenso, que sempre intentan manter a pelota, que non rifan o balón e que xogan moi de tú a tú. E nosotros o que temos que facer é o mismo, xogarlles de tú a tú e intentar sacar esos 3 puntos dali. É unha pista difícil a do Bisontes Castellón. Eles están como mostrando dúas caras. Fora da casa só levan un triunfo, pero na casa ganaron prácticamente todos os partidos. Tiña aquí anotado o dato 6 victorias en 8 partidos. Por lo tanto, un reto para vos. Sí, é un partido difícil ali na casa. Vimos facendo mellores números fora da casa, que tamén que dice Juanma, que na casa. E bueno, creo que se puidamos arrancar esos 3 puntos de Murcia, que tamén era moi difícil, éramos o primeiro equipo que ganaba ali, creo que tamén seremos capaces, ou sobre todo vamos a intentar sacar esos 3 puntos dali. Hai algún xogador de referencia no que vos fixera fincape a Juanma? Falabas antes, por exemplo, de moito xogo con pivot, non? Sí, como che dixen, os pivot outros, eu non conozco moi ben os xogadores porque levo moi pouco tempo aquí, pero sí que hai fixo hincapié en xogadores que eran máis bons levaban un poquinho o peso do equipo, non? Que levan eso, o peso do equipo. Además veñen de facer pública unha fichaxe que é de Gordillo, que é un xogador, bueno, que además xogou aquí en Burela xa hai anos. Estamos falando do mellor hai 10 anos, e con experiencia en primeira, no Marfil e no Playas. Bueno, outro xogador a ter en conta, como dicíamos, ese fichaxe de Gordillo, con pasado aquí na entidade laranxa. Onde pode estar un poquinho a chave da victoria para o Pescado Rubén? A concentración, un poquinho así como dices tú, concentración, ter orden no xogo, saber dirixir ben os momentos, non intentar gañar xa nos primeiros minutos, que é o que dice Juanma. Eso, orden e que se vaya dando así o partido, a ver que é o que sucede. Bueno, a nivel personal, Sergio, de momento pouquiña participación neste primeiro ano, supoño que unha temporada, bueno, pois difícil para un xogador que non ten moitos minutos, pero tamén de moita aprendizaxe nunha liga de moitísimo nivel, nunha plantilla de moitísimo nivel, non? Sí, como, bueno, son momentos difíciles que sacrificaste as semanas e tal, e chegan esos momentos que chegan esos fines de semana que ves que non participas, pero bueno, o importante é seguir traballando, mirando o futuro, que queda moito, son moi novo e todo chegará con sacrificio e traballo. Queda todavía toda unha segunda volta para poder xogar máis, para poder competir máis minutos. Tamén quedan outras competicións nas que o club ten que dar a talla, dentro de uns poucos días xogadas Copa Galicia. Imagino pois que, bueno, que se distribuirá minutos e que haberá quizá máis minutos para todos.
Como afrontas esa competición da Copa de Galicia, pois tendo en conta eso, que non estás a ter tantos minutos en Liga? Pois afronto igual que si xogara un partido de Liga, porque os partidos son todos para aproveitar e para demostrar que se pode xogar tanto nunha competición como noutra. Creo que os partidos son todos iguales e teste que sacrificar por todos. Non van ser uns partidos mellores que outros. Eu penso así. Creo que os minutos que teña vou nos aproveitar e voume sacrificar e demostrar ao entrenador que pode contar conmigo. Importante tamén para un xogador como a ti da canteira ver o rendimento que están a dar outros xogadores da canteira, non? Como sexa Renato, Elder, que están sendo protagonistas este ano, non? Eu estou moi contento por eles. Levo aquí desde junio de primeiro ano e sempre estuve con eles, xogando con eles e eu estou moi contento de que esteñan aquí, de que xoguen aquí e que espero que esteñan aquí moitos máis anos, igual que Pitero e Nito, Edmilson e todos eses que están ahora mismo chegando ao máis alto, pois que sigan aquí e o que ten este club. Bueno, Sergio, pois moita sorte a seguir currando e a levar eses 3 puntos de Castellón que serían magníficos despois da racha que levades. Esperamos que sí e que todo que gañamos e xa está. Gracias, Sergio, por estar aquí. Gracias a ti. Imos falar agora con Dani dese partido en Majadahonda, sábado ás 8 da tarde no pabellón de la Granadilla, ese Majadahonda Pescado Rubén Burela. Bueno, pois despois da dura derrota fronte ao Alcorcón e de ademais ter que descansar por mor dese campeonato de seleccións autonómicas que se disputou, pois no que Judith Pedreira se clasificou coa selección galega sub-21 para a fase final do Campeonato de España, pois o equipo que adestran Julio Delgado máis Lucas vai tentar facer propósito de emenda na pista do 11º clasificado que ten 17 puntos, o Majadahonda. O cadro madrileño está por agora a ter unha temporada tranquila, tras a disputa da primeira volta pois suma 12 puntos de renta sobre os postos de descenso, así que de momento está a facer os deberes para manterse na categoría. E o conxunto local pois vai xogar o seu segundo partido consecutivo na casa, onde na pasada xornada pois derrotou ao Leganés 3-2 no derbi madrileño. Pola súa banda o Pescador Rubén Burela terceiro, quere pois reducir canto antes esa vantaxe de 6 puntos que ten o Atlético de Madrid, o líder. O equipo colchoneiro pois recibe esta fin de semana o Poio Pescamar, mentras que a Universidade de Alicante, que é o segundo clasificado, pois xoga tamén de local ante o Leganés. Bueno, Dani, ¿cómo está el equipo después de esa derrota en Alcorcón? Bueno, el equipo está con ganas de intentar hacer un juego bonito, de cambiar un poco esta derrota que acabó la primera vuelta y tuvimos que digerir, ¿no? Entonces tenemos muchas ganas de empezar la segunda vuelta de la mejor manera posible. Imagino que con moitas ganas de xogar, non fixosevos un pouco largo ese descanso. Bueno, miramos por el lado optimista, ¿no? Quizás nos vino bien para empezar otra vez de la mejor manera posible. Para resetear un pouquiño a cabeza, non? Claro, claro. Bueno, partido de primeira volta, o Majadahonda foi o primeiro partido da Liga. Puxos moitas dificultades, 6-5. Sí, fue el primer partido, empezaba la liga, no teníamos ritmo de juego, ellos tampoco, no sabíamos cómo venía en nuestra casa, pero al final es un equipo que sabemos que si está perdiendo o ganando va a venir con la misma intensidad. Es un equipo que no se puede dormir porque en cualquier momento te cambia la dinámica y es muy complicado remontar. Por falar dese partido da primeira volta, tiña aquí notado, fostes 3-0 arriba, despois desperdiciades esa ventaxa e Judith marca o 6-5, falta de nada, un minuto. Bueno, imagino que tamén era a primeira xornada de Liga, o equipo estaba un pouco por facer, os dous equipos,
é que ningún dos dous equipos estaba rodado. Val, pois, como referencia ese partido ou non o mirades como unha referencia para preparar este? No, sí, miramos, hay que mirar un poquito de todos los partidos, ¿no? Y es un equipo incansable, fue lo que acabo de decir. Si están perdiendo o ganando, intentan con la misma intensidad remontar el partido, intentan imponer su ritmo de juego y ahí hay que estar centrado de principio hasta el final. Aparte desa insistencia que dices que teñen, cales son un pouco as outras cualidades do equipo do Majadahonda? Es un equipo que aprieta bastante en la primera línea y no nos va a facilitar la salida de balón. Entonces tenemos que tener cuidado porque una pérdida de balón cerca a nuestra portería nos puede hacer muchísimo daño. A nivel individual hai algunha xogadora que marque un poquinho a pauta. Aí está Andrea Feijóo que leva 11 goles, ven marcar xusto 3 a semana pasada no derbi contra o Leganés, o sea, está en plena forma. Non sei se hai algunha xogadora... Las gemelas también y junto con Andrea y con las otras hacen con que el equipo intente de una manera conjunta hacer daño a cualquier adversario, sea el que está en primero en la clasificación hasta el último. Bueno, o equipo na casa está intratable, está facendo o que ten que facer, sumando todos os puntos. Non cedeu un punto na casa na primeira volta, pero a domicilio quizá hai que mellorar para competir contra o Atlético, verdad? Claro, por supuesto, y nuestro objetivo es intentar por lo menos tener una regularidad, ¿no? Porque somos un equipo de altos y bajos. Al momento que estamos bien, que parecemos que vamos a ganar y tenemos un bajón, así que creo que buscamos la regularidad. Bueno, queda pouco marxe de error, visto a ventaxa que ten o Atlético, que é un equipo que sobe ceder moi poucos puntos. Tomades de aquí ao final de temporada cada partido como unha final? Claro, hay que pensar partido tras partido, non dependemos solamente de nosotras, pero vemos que la liga está bastante interesante, hay equipos que están detrás de nosotras que también tienen capacidad de pincharle al primero y contamos con eso, pero tenemos que hacer nuestro deber de casa. Bueno, a nivel personal, Dani, ¿cómo te vas encontrando? Bueno, intento cada día mejorar de manera individual, pero yo creo que si el equipo está ganando, estoy muy contenta, pero creo que falta un poquito de mí y entreno tras entreno intento dar lo mejor y que el partido pueda hacer lo que me piden los entrenadores, ¿no? Quería preguntarse por unha noticia que trascendeu hoxe relacionado co fútbol sala femenino. A UEFA anunciou que haberá europeo de fútbol sala femenino para 2019. Gran noticia, imagino. Muy buena noticia, esperemos que sea algo más abrangente, ¿no? De que sea el mundial, pero para empezar está muy bien y esperamos que las jugadoras tengan este premio de luchar con su equipo y al final tener un mundial o Eurocopa para ayudar a su selección, ¿no? Su país. Yo creo que es lo más bonito, es lo premio más gratificante que hay para un jugador que entrena y se dedica a diario. Imagino que para que se vexa máis o deporte femenino, para que teña máis importancia, máis trascendencia, este tipo de eventos son moi importantes, ¿no? Por supuesto, y si la prensa está junto con el fútbol femenino, mejor aún, ¿no? Bueno, imagino tamén que estaredes pendientes, isto xa vos lo pregunto aos dous, tamén a Sergio, pendientes do europeo masculino, que sí que xa se está celebrando. Solo quería, non te asustes, Sergio, que me está mirando, a ver que me vas preguntar. Quería preguntarvos si vistes o gol de Ricardiño. Vimos, é que vos a obra de arte, non? É que vos parece? Golazo. Un golazo. Típico de él. Lo que la gente cuando ve el partido espera algo de magia y él cumple siempre en todos los partidos. É un gol que primeiro fai unha maniobra de espaldas a portería, despois unha rabona. Espectacular. Que recomendamos a calquera dos ointes de Xogo Bonito que nos estén escoitando, que por favor que vexan ese gol e tamén que vexan fútbol sala masculino e feminino. Por suposto, estaremos super atentos a ese europeo de fútbol sala femenino
oxalá que na selección española e noutras seleccións pois tamén pode haber representación do Pescado Rubén. Creo que é unha gran noticia que trascende hoxe. Bueno, pois gracias Dani tamén A vosotros. por estar aquí, a gañar en Majadahonda e seguir poñendo as cousas moi difícil ao Atlético, dándolles moita Esperamos lata. que sí, intentaremos. Bueno, pois imos seguir falando de fútbol sala neste bloque. Vamos falar de base, unha noticia relativa pois ás seleccións galegas, selección de Lugo, moitos xogadores do Pescado Rubén e máis do municipio de Burela convocados para ir cos distintos combinados. Os cadetes Nicolau Vizoso, David Méndez, Jorge Quelle e Gustavo Enrique estaban convocados para adestrar coa selección galega cadete esta mesma tarde en Guitiriz. Tamén en Guitiriz, pois David Gómez e Iago Ares exercitaránse con Galicia Alevín. Destacar tamén Fernando Llanes adestrará con Lugo Infantil en Outeiro de Rei, e en Vilalba o xogador do Pescado Rubén Walter González estará con Lugo Benxamín, así como Borja, Gabriel e Mateo do Burelés Castrelo Fútbol Sala. Por lo tanto, moita presencia das promesas laranxa nesas convocatorias da selección galega, da selección de Lugo. Imos seguir falando de fútbol sala, de segunda B neste caso, onde sempre xove, Cidade de Narón, próximo sábado ás 6 da tarde. O filial do Pescado Rubén pois quere estirar ese gran momento de forma que está vivindo. Na pasada semana ganou o Albense a domicilio por un tanteo de 6-7 e sumou a terceira victoria consecutiva. E así as cousas, pois o cadro que prepara Javier Pardeiro é séptimo, ten 23 puntos, mentres que o seu oponente ese Cidade de Narón é sexto cos mesmos tantos. Por lo tanto, un partido, bueno, para que pode ser unha boa pedra de toque para o equipo xovense. Hai uns minutiños antes de comezarse o adestramento do onde sempre xove, falábamos con Javier Pardeiro e isto nos contaba o adestrador. Javier Pardeiro, benvido a Xogo Bonito, boas tardes. Boas tardes. Bueno, victoria en Alba de Tormes 6-7, como foi ese partido? Bueno, pues como digo, ou como se pode ver reflexado no marcador, pues foi un partido espectacular, un partido moi bon, sobre todo por parte do Xove, donde fomos claros dominadores na primeira metade, fomos capaces de acabar a primeira metade con 0-3 moi claro a noso favor. Unha vez que comenzou a segunda parte tamén fomos capaces de conseguir o 0-4, non? A verdade é que a partir de aí notamos moito cansancio, a escasez de rotacións que tiñamos para este partido. Cabe destacar que nosotros fomos con 7 xogadores de campo, eles dispoñían de 10, é dicir, son na rotación, é un partido físico como se levou ata o final, pois nosotros sufrimos na segunda metade, sobre todo porque o noso nivel físico decaeu con respecto ao equipo contrario, é dicir, un equipo que traballou levado en volandas pola súa afición, sobre todo dándolle moitísimo ritmo ao partido, cargámonos de faltas, iso supuxo que a nosa defensa baixara un pouco en canto a intensidade, e iso provocou que, bueno, que o equipo contrario incluso chegara a empatar o partido, pero bueno, traballamos moi ben, fomos intelixentes, desde o punto de vista táctico o equipo respondeu ás mil maravillas, e, bueno, así reflexa o marcador, que unha vez que nos empataron o partido, fomos capaces de sacar forzas de fraqueza e marcar ese gol que nos deu a victoria. Partido importantísimo, victoria importantísima, que nos aupa a unha zona moi boa na clasificación e que reflexa o traballo feito ata agora, non? Xa nos comentabas a semana pasada que iades a Salamanca con varias baixas, quizá o mellor de todo, o mellor do partido, esa resposta ás baixas. Sí, totalmente, é dicir, comentaba xa ao longo desta semana, é dicir, un equipo que vai con 6 baixas, calquer equipo desta liga que vai con 6 baixas non doi en exceso. Nosotros é evidente que tamén temos que notar, pero eu creo que no noso equipo xa estamos tan acostumados e temos esa resposta, o equipo está tan diseñado para traballar independentemente das baixas que teña ou non. Outro día hai que recordar que tenemos hasta 6 baixas moi importantes, pero que o equipo traballou igual que se non estuvera, non? É dicir, eu creo que sin ánimo de presumir, nin de tirarnos flores, nin de nada, creo que nosotros somos o equipo que menos se nota cando faltan xogadores, sobre todo porque
non nos dedicamos a pensar en que podía haber sucedido si tuviéramos esos xogadores ou non, sino que traballamos durante toda a semana, non nos queixamos, e os xogadores pois sintense importantes cando teñen que dar o do de peito, non? Bueno, Javier, siguiente rival o Cidade de Narón, está desigualados a 23 puntos. Pode ser un partido que marque un poquinho as aspiracións do onde sempre xove nesta segunda volta? Pois pode ser, sí, a verdade é que un equipo, os dous equipos que nos enfrentamos este sábado casi calcamos os resultados, casi calcamos o número de victorias, número de empates, estamos moi parexos, pero temos unha ventaxa que hai que intentar aproveitar, que xogamos na casa, non? Nosotros xa xogamos ali, creo que ali perdimos na primeira volta 5-0, pero creo que foi un resultado moi amplio para méritos dos equipos, é dicir, creo que ali fixemos un moi bon partido, pero non estuvemos acertados o típico, non, nas dúas áreas, é dicir, cando tuvemos que meter as nosas ocasións nos metimos, e tamén fomos moi cándidos na nosa área, entón vamos a ver se facemos fortes en xove, somos capaces de conseguir unha victoria, pasaríamos a este rival, poñeríamos moi cerca do segundo clasificado, entón cos pés no chan, sigo repetindo, porque tampouco nos pixamos nerviosos en un momento cando perdemos, nin tampouco vamos a ganar a Liga ahora cando encadenamos unha serie de vitorias consecutivas. Entón, partido é importante para nós, pero como calquer outro, se somos capaces de ganar, pois pensaremos en cousas mellores, e senón, pois volvemos a curar da realidade, saber que temos que loitar partido a partido, e que vai ser un rival moi difícil que ven da división de prata, non? Por que se caracteriza este rival e onde pode estar a chave da victoria? Bueno, está cambiando moito, eu creo que fora da casa pois é un equipo que compite ben, que é un equipo que ven de división de plata, que ten xogadores experimentados, unha portería probablemente do mellor da categoría, como é a Rivi, é un xogador que ali, cando xogamos contra eles, todas as nosas ocasións desbaratou, nos fixo verdadeiros paradores, é un xogador que gana puntos dende a portería, e despois pois ten moita mobilidade, cando se ven apurados abusan do xogo co pívot, non vamos a intentar que xogan na nosa pista, que non se sintan cómodos en ningún momento, apretar moi ben o balón, porque eles na circulación costaballes bastante, cando nese partido da primeira volta nosotros subimos a intensidades, fomos capaces de subir líneas, non? Entonces somos capaces de apretar moi ben o balón e non deixar moitos espacios, poderemos ter algo avanzado para ese partido, non? Javier, moitas gracias por estar con nós, moita sorte nese partido contra a Cidade de Narón. Gracias a vos. Despois de falar con Javier Pardeiro, despois de acabar co bloque de fútbol sala, imos acabar o programa de hoxe con básquet, con baloncesto, repasando os resultados do Club Baloncesto Burela na pasada fin de semana, e tamén os horarios desta próxima fin de semana. En segunda división cadete masculina, o Club Baloncesto Burela perdeu contra a Cidade de Lugo 50-67 na pasada fin de semana, pero en partido adiantado da próxima rolda gañou por 82-31 ao peche cancelas da categoría o Sagrado Corazón. Así as cousas, os cadetes bureleses levan unha tarxeta de 6 victorias e 4 derrotas. Infantil femenino, as infantiles burelesas, referímonos ao 2004, gañaron a Cidade de Lugo por un contundente 72-22. Sigue pois a gran marcha das rapazas de segundo ano, que contan os partidos por triunfos. De momento levan 9 partidos, as mesmas victorias. Pola súa banda, pois as infantís de primeiro ano perderon 48-68 o Galán Ensino e suman 3 victorias en 8 partidos. En preinfantil masculino, victoria contra o último clasificado, o Maristas, do Club Baloncesto Burela, por 64-43. O seguinte desafío dos bureleses, que suman 6 victorias en 14 partidos, será o sábado ás 12:30 en Vista Alegre contra os Seguros Ferrín Ferrolano. En segunda mini masculino, o equipo sigue intratable, tarxeta inmaculada para o Club Baloncesto Burela, 5 victorias en 5 partidos, a última delas contra os Estudiantes Branco por un tanteo de 79-49. En feminino, na mesma categoría, en segunda mini, as burelesas tamén son líderes invictas, 6-6, e nesta pasada fin de semana gañaron o Cidade de Lugo por 68-42. Próxima cita, animámosvos a que vaiades velas, duelo co Estudiantes de Lugo o sábado ás 6 da tarde no pabillón do Monte Castelo. En premini masculino, o Club Baloncesto Burela sumou a terceira victoria da campaña, do curso, despois de desfacerse por 63-13 do Estudiantes Azul. Na próxima fin de semana pois tamén hai partido aquí en Burela,
o cadro burelés vai recibir ao Ría de Ribadeo 08. Será o sábado ás 10:45 en Vista Alegre. E por último, en premio femenino, o próximo encontro contra os Estudiantes Violeta tamén será o sábado ás 4:30 da tarde no Monte Castelo. E despois de falar de fútbol, sala de baloncesto, rematamos o programa de hoxe. Moitas gracias, como sempre, pola vosa fidelidade. Emprazamos vos a que o luns nos sigades outra vez aquí en Xogo Bonito de Radio Burela. Estaremos mesmo día a mesma hora ás 8 da tarde no 107.7. Iso si, non vos vaiades, porque agora, despois do noso programa, ven o programa de Pepe Peinó, Parolando, con un tema, como sempre, moi interesante. Hoxe falarán da psicoloxía, das emocións, das personalidades tóxicas. Esperamos vos o luns aquí en Xogo Bonito, máis e mellor, ata daquela. Radio Burela, 107.7 FM.